Hemos realizado o seguinte cubo de Rubik. Para iso abrimos a nosa aplicación FreeCAD, creamos un ficheiro novo e aquí vedes esta cruz representa os eixes que temos aquí na esquina inferior dereita, o C, Y e o Z. Cada un ten a súa cor. Se queremos que por defecto aparezcan, o que temos que facer é ir aquí a editar, preferencias, e aquí en visualización, pois vista 3D, marcaríamos mostrar a cruz dos eixes. Outra opción interesante son as unidades que se empregan en FreeCAD, o sistema de unidades que o temos aquí na pestaña xeral. Se vedes que o idioma, aquí tenemos o sistema de unidades, que podedes escoller o que máis vos guste. Eu escollo por defecto o MKS, que sería o equivalente ao sistema internacional, metros, kilogramos, segundo e grado. Tamén podes establecer o número de decimais, e por defecto xa vos aparece aquí, o vedes na parte inferior dereita, tedes aquí o sistema. Se queres cambiar en algún momento de forma puntual, o podes facer dende aquí. Outra curiosidade é o modo de navegación, que aquí tamén o podes escoller, o mesmo na zona de traballo, botón dereito, estilos de navegación, pois aquí escolledes o que máis vos gusta. Aquí os tedes todos. Para saber como funcionan os botóns do rato, simplemente te sitúas en riba e aparece esta axuda flotante, onde indica a función de cada rato. Outra opción para establecer por defecto o estilo de navegación é en editar preferencias, e aquí en visualización tedes aquí a opción navegación. Por defecto temos establecido aquí Blender. Ben, imos ao módulo par, e unha vez escollido o módulo par, simplemente vamos a crear un cubo. Traballamos na pestana modelo, aquí temos o noso cubo, que agora vamos a poñer cores a cada unha das caras. Seleccionamos o cubo, botón dereito, establecer a apariencia de cada unha das caras. Ábrese esta tarefa, vedes que cambiamos de pestana, vedes isto está en verde porque temos unha tarefa pendente. Ben, o que facemos agora é seleccionar unha cara e establecer unha cor. Aquí en difuso, pois escollemos o vermello. Ok, pechamos, escollemos outra cara, pulsamos aquí, en difuso establecemos pois cor verde. Ok, escollemos outra cara, en difuso establecemos a cor pois azul. Escollemos outra cara, en difuso establecemos unha cor pois amarela. Escollemos outra cara, en difuso establecemos unha cor pois laranxa. E, por último, escollemos a última cara, en difuso establecemos unha cor branca que non se vai a notar. Aí a vedes a cor, esta é a cor branca. Podemos aumentar a luminosidade a tope, ainda así apenas se nota o branco debido a as cores que hai ao rededor. É un efecto óptico o que produce que parezca que é gris. Damos OK e poñémoslo en perspectiva isométrica ou ajustamos o espazo. Ben, xa temos o noso cubo e agora temos unha opción a que sería a máis intuitiva, sería coller este cubo, ir aquí a peza e crear unha copia simple. Unha vez que temos a peza creada, a copia simple sería pois movela. Seleccionamos e aquí en posición pois avanzaríamos
10 milímetros e, como vedes, desplazamos no ise do Y 10 milímetros. Esta é unha opción. Outra opción é o botón dereito transformar ou doble clic directamente e vedes que desplazaríamos o cubo de milímetro en milímetro simplemente arrastrando nos eixes. O vedes aquí como se desplaza un milímetro e así 10 milímetros o desplazamos e o teríamos aquí. Vedes que a orixe é na esquina inferior do cubo. Esta sería outra opción, pero claro, facer isto 26 veces pois é bastante laborioso, así que vamos buscar unha opción mellor, que sería seleccionar o cubo e irnos ao módulo de traballo Draft. Aquí o temos, vamos a ocultar a grella, eso pulsamos aquí. Ahora temos o noso cubo seleccionado e vamos usar esta ferramenta que tedes aquí para crear unha matriz de obxectos. Facemos clic nela e aquí aparece na pestana tarefas as opcións desta ferramenta. Bueno, aquí indícanos o número de obxectos, neste caso van ser 3 por 3 por 3, é dicir, 27 cubos, e o vamos a desplazar pois no ese 10 milímetros, que é o tamaño que ten, e vamos a pasalo de aquí a aquí. No iso e o mesmo, outros 10 milímetros que desplazamos cada cubo, e non sei, o mesmo, outros 10 milímetros que desplazamos cada cubo. Unha vez que está, damos OK, o intro, e xa temos o noso cubo de Rubik. Como vedes, podedes movelo, aí o tedes. Aquí podedes, pulsando nesta representación, podedes ver como é por abaixo, a parte superior. Aquí podemos ver as caras como quedarían. Aí o temos. Aquí tamén podedes mostrar as caras, que sería alzado, planta. Ben, e con isto xa teríamos feito o noso cubo de Rubik nun momentiño. Ocultamos as cruz dos eixes, a C. Ben, o deixamos aquí.